CESIF. Únese o acordo asinado entre a Consellería de Educación e Comisións Obreiras, UGT e AMPE para a mellora do sistema educativo, un acordo selado en 2023. Acordaron avanzar na baixada dos rateos en secundaria, na reducción das horas lectivas e na mellora da atención á diversidade. Noemí Alonso. A partir da segunda quincena de xaneiro concretaránse novos obxectivos deste pacto. A presidente de Educación do CESIF en Galicia, Rosa Silva, explica que acordaron coa Consellería desvencellar a reclamación das 35 horas laborais á semana de avances en temas clave pro sistema. Mellorarase a ratio, sobre todo en secundaria. En vez de esperar a que se aproben as 35 horas, pois vais a intentar que en setembro xa se vexa algún cambio nos centros, en horarios ou en ratios, mellora a atención á diversidade, mellora de que aumente o personal da atención á diversidade. O sindicato recoñece incumprimentos do asinado hai 2 anos e afirma que lle dan marxa á Consellería para ver melloras a partir do segundo trimestre. Se non, sairán do pacto e convocarán mobilizacións. Vamos a vixiar que todo isto que se cumpla, porque si esas melloras que nos prometeron nunhas primeiras reunións non se levan a cabo, pois desvincularémonos do acordo e empezaremos con movilizacións e incluso con folgas ao millor de varios días, indefinidas ao millor. Fixan como obxectivo recuperar os horarios lectivos previos a 2010, 21 horas en primaria e 18 en secundaria.